que é certo que hai varias que están esgotadas, que ten uns anos, pero sí que hai. E hai outra cousa que eu quería facer referencia, porque eu creo que falamos algunha vez dunhas sopas de letras en galego. Non sei se te lembras, pero que faláramos dunhas sopas de letras en galego. Bueno, vou comezar un pouco polo principio. Hai un rapaz chamado Breixo que hai uns anos comezou a facer sopas de letras en galego e actividades así dese tipo en galego para nenos. El tiña unhas fillas que lle gustaban este tipo de actividades, pero non atopaba nada en galego. Entón, el foi nos facendo e ten, pois, por exemplo, de 4 a 6 anos, de 7 a 8, de 9 a 10, ten outra para adultos, porque foi nos facendo, según as rapazas iban medrando, iba aumentando el tamén o nivel de dificultade, non? Coa idade das nenas. E agora, de feito, ten caderno específico de outono, ten algo de Nadal, ten algún caderno para adultos, pero a maiores estes días a nos chegou, refírome a nos e a outras moitas librerías, non sei se a todas, pero polo menos si as que traballan con el, chegounos por correo, chegaronnos unhas fichiñas específicas, con actividades específicas da noite de San Xoán. Tamén de Breixo Mariño, creo que, non? Sí, Breixo Mariño, efectivamente. Chegounos, bueno, el o que leva adiante un proxecto, a súa página é pidopapas.com, e é un proxecto educativo arredor da cultura e da literatura galega, e que o seu objetivo é precisamente poñer en valor a nosa lingua e o noso patrimonio cultural, non? A través de actividades sinxelas. Entón, enviounos unhas fichas, pois hai desde unha sopa de letras con palabras referidas ao San Xoán, pois eso, San Xoán, solsticio, cacharela, sardiña, lume. Hai outra das actividades fala de como facer o cacho, vai explicando os distintos pasos, pero están desordenados, hai que ordealos, igual nunha descripción así dunhas ervas básicas do cacho e a descripción de cada unha, e hai que unir a erva específica ca descripción, hai outro para colorear, bueno, son 6 ou 7 fichiñas con distintas actividades que el nos permitiu que estes 2 días, os que visiten as librerías estes días, os nenos, que lle podamos dar esas fichas para que coñezan un pouco máis tamén este proxecto. O que queira ver, ten esa página web pidopapas.com e aí, bueno, explica precisamente os seus pasatempos, por decirlo así, ¿no?